rematada a rolda de prensa, pois vamos a abordar distintos... O gran número de vacantes na Policía Local de Noia centrou boa parte da reunión entre o director xeral de Emerxencias e o alcalde. A intención do Executivo é aderirse ao convenio asinado entre a Consellería de Presidencia e a FEGAMP para cubrir estas prazas no ano 2018, mediante a convocatoria centralizada de oposicións. Temos un protocolo de colaboración entre a FEGAMP e a Xunta de Galicia e, produto deso, é a elaboración dun decreto que vai a regular precisamente ese proceso e que está en fase de tramitación formal. Ahora mesmo, estes últimos días, está xa terminando o plazo de exposición público para facer alegacións e, de non mediar ninguna circunstancia extraña que non vai a mediar, no mes de novembro, ese instrumento xurídico que permitirá a delegación e a realización das oposicións, a delegación por parte dos concellos e a centralización das oposicións por parte da Xunta, será unha realidade. O que pretendemos é que en xaneiro os concellos poidan comunicar todos aqueles concellos que voluntariamente se queiran adherir, e saludamos evidentemente a Noia, que parece que ten esa intención ou ten esa intención de facelo. Aqueles que se queiran voluntariamente adherir, pois o que fagarán é comunicar a posta a disposición desas plazas e fagaremos un proceso único para todo Galicia que non terá custo para os concellos, o cual tamén é moi importante, porque a elaboración dun proceso selectivo ten un custo moi importante para cada concello. Nos optimizaremos os recursos, fagaremos esa convocatoria unitaria e inmediatamente xa que rematen eses alumnos, pois xa fagarán a súa formación na academia, a súa formación inicial, e non habrá períodos de espera como ocurre a toda hora. Esta xuntanza supón un paso máis na liña de colaboración que veñen mantendo ambas as súas administracións, que se traduciu na recente reforma das instalacións de protección civil. Onde se fexe unha reforma importante das instalacións, unha mellora tamén do cerramento perimetral e a habilitación de unhas dependencias para aqueles cans que podan resultar abandonados na rúa, que pudiesen custodiarse ali e coidarse durante o tempo establecido. Ao mesmo tempo supuxo unha mellora nas condicións de climatización, de aillamento, de corrección de determinados problemas de humidades e filtracións. Paralelamente, pois queremos aproveitar tamén esta xuntanza para trasladarlle a Luís pois algunha outra demanda, tanto a nivel equipamento como a nivel mobiliario, vehículos e demais, para que o teña presente tamén de cara a próximas convocatorias e así poder reforzar ese servicio. O director xeral de Emerxencias referiuse tamén á dotación de novos medios e á formación de persoal para combater a vespa velutina, un programa ao que tamén se sumará o Concello de Noia.